E hoxe voulle dar especialmente a benvida e felicitar ao público que está hoxe no plató de Land Rover, porque hoxe vamos vivir aquí unha noite única, máxica, vades ter o privilexio, os que estades na casa tamén, pero a xente que está aquí hoxe en directo vai ter o privilexio de viver cousas moi bonitas, porque hoxe están no Land Rover tres mulleres con un talento descomunal. Hoxe está no Land Rover as Tanxugueiras! Sí, vai ser unha noite moi especial, basicamente por eso, pola cantidade de talento que teñen estas tres mulleres e que a súa xenerosidade nos van mostrar hoxe aquí no Land Rover. Vai ser unha noite moi bonita e moi especial. Teño que aproveitar tamén de decir unhas palabras antes de falar, porque onte me der moito cariño en Chantada e de ben criado e ser agradecido. Moitas gracias a Chantada onte por todo o cariño. Moitas gracias. Moitas gracias, de verdade. Bueno, as Tanxugueiras, que son un trío, como puderon ser no seu momento, los Chichos. Acordamos los Chichos. Tú te sientes orgullosa, ni más ni menos, ni más ni menos. Buah, qué grandes, Había o do medio dos Chichos, que solo se conoce por Estopa, el del medio de los Chichos. Os Chichos xa non existen, non? Xa non andan por aí, non, rapaz? Penso que sí, pero o do medio palmou. Pero siguen por aí, non? Sí, Sí. Menos o do medio que quedou na festa, creo. Pero mal, ao mellor como Andy, de Andy Lucas, non? Non, sí. Pode ser. Trío tamén era no seu momento, que hai xente que non sabe, Trío, aparte dos Chichos, Trío foi tamén Camela. La marea de... Sí. Antes Camela era un trío. Hai xente que se acordará, había un rapaz, moi boa persona ademais, que tocaba o teclado. O pasa que chegou un día que lles dixo da gestoría, según me comentou a min Dioni de Camela, dixo iso da gestoría que iban ganar máis sendo dous que tres. E falei antes de Andy Lucas tamén era un... Bueno, están os chunguitos, cuidado. Os chunguitos eran tres, aí está, despois viñeron, quedáronse dous, despois cabreáronse os dous que quedaban, quedou cada un por un lado, despois xuntáronse os dous, despois un casi morre aquí en directo en Land Rover na moto, despois xuntáronse os tres agora, que viñaron a Land Rover os tres, que non pensamos que era o chofer, ou outro que viña, pero aí están xuntos, chunguitos. E falei antes deles, tamén era un dúo Andy Lucas. Era un dúo... Que Andy Lucas, que pasa, non te atreves a poñer un tema de Andy Lucas? Son de amores, amores que matan. Amores que ríen, amores que duelen, amores que amarán. Descansa en paz, Andy Lucas, descansa en paz. Bueno, pois, estando xa aquí as Tanxugueiras no plató, veu xente, claro, a propósito, a ver as Tanxugueiras, Sí, sí, sí. Veu xente ata de Suiza, creo. Sí. Suiza que é un país. Un país, un chulo. Sí, conozco. Ángel. Ángel, mira, ¿Dónde está está Ángel? Dale un aplauso ahí, Ángel. Oh, qué grande. Ven de Suiza ahí, Ángel. ¡Guau! ¿Y esa camiseta? Hola. ¡Ostras! Está guapa. Anxo, ¿qué tal? Hola, ben, moi gracias. ¿De dónde eres? Eu son de Vigo, vivo en Zurich. De Vigo, eres ao lado de Galicia. Aí mesmo. Que che vai dicir? Eres de Vigo, pero vives en Zurich? Sí. E canto tempo levas en Zurich? Xa 35 anos. E que che parece Zurich? Bueno, moi cara, Xa está, moi cara.
Para traballar chunguísimo, pero unha cidade moi bonita que recomendo visitar. E tú eres fan das Tanxugueiras? Son fan das Tanxugueiras, son fan voso. E bichas en directo algunha vez? A verdade que intentei moitas veces nas vacacións coller unhas entradas para ir a mirarnos algún concerto, pero nada. Están petadas sempre, a E tope. agora mirei a posibilidade a última vez e dixen, é a miña. Hoxe veñen aquí, van falar do seu único concerto que van facer en Galicia. Oye. Van falar do seu concerto do próximo mes de outubro, que será no Coliseum da Coruña, que será o único concerto que fan en Galicia, e vades ter a sorte, pode ir, voullo decir xa, porque a xente tamén así emocionase máis. Van estrenar aquí en exclusiva en directo, aquí pa vos, o primeiro tema que sacan do seu novo álbum, o Cuervo. Guai. Cuervo! É unha rapaza de Venezuela. Sí, tenemos a Niji, bueno, Nijibel, pero chamámoslle Niji. Ven de Niji. Venezuela. Dá un aplauso para Niji tamén. Mira, Hola, está aí. Niji. Está aí. Aprendeu galego que está en Xueiras. Pero eres venezolana? Sí. Eres venezolana, Sí, Niji? caraqueña. Caraqueña, pero vives en Galicia. Sí. E tú xa conocías as tanxugueiras desde Venezuela? Sí, gracias a mi novio, que lo conocí por internet y me enviaba música de Como aquí. por internet? Por una aplicación de conocer gente. Por unha aplicación... De conocer gente. Hai unha aplicación para conocer xente, Muchísimo. pero con ánimo de lucro. Quero dicir, para conocer. Sí, conocer gente. Sí. E canto hai que vos conocedes? ¿Cómo? Canto tempo hai que vos conocedes? Hace 2 años. 2 anos. Ah, vale. E aí, cando conociche as tanxugueiras? Sí, porque él me enviaba música de aquí, me enviaba cosas para que fuera conociendo su cultura. Molan as tanxugueiras, muchísimo. Sí. Mola. De onde eres? De Bueu. De Bueu? Sí. Está moi ben, sí. E tú tamén, que pasou? Metiche nunha aplicación de... Sí, a ver qué pasaba por aí. Pero con que ánimo entrache? Pasar o tempo. Sí, claro. E agora pasaron 2 anos, xa. E foste ver as tanxugueiras a algún concierto? No, todavía No. no. Nunca as vistes en directo? Mira que temos salido sonrías, pero... Sí. Nunca as vistes en directo? No. Por va de flipar porque vai a ser... Un aplauso para él.